Benvidas e benvidos a un novo episodio de Ecosocial Talks, o espazo impulsado polo Laboratorio Universitario de Innovación e Economía Social de Galicia, o LIESGA, onde achegamos experiencias inspiradoras que están a transformar o noso territorio desde a economía social. No episodio de hoxe, imos falar dun tema clave para o presente e o futuro de Galicia, a transición enerxética. Nun contexto marcado pola crise climática, o incremento dos custos enerxéticos e o debate sobre o modelo de desenvolvemento, cada vez son máis necesarias alternativas sostibles, democráticas e centradas nas persoas. Por iso contamos con a Nosa Enerxía, a primeira cooperativa galega de comercialización de enerxía eléctrica de orixe renovable certificada. Un proxecto que aposta pola soberanía enerxética, a transparencia e a participación cidadá como ferramentas para construir un modelo enerxético máis xusto. Hoxe acompáñanos Ángel Montero, secretario da cooperativa, con quen imos coñecer mellor a historia do proxecto, os retos ao que se enfronta e o papel que poden desempeñar as cooperativas na transformación do sistema enerxético galego. Benvido, Ángel. Gracias. Moitas grazas por estar aquí. E xa para empezar, porque Nosa Enerxía é un proxecto singular, realmente singular, dentro do que é o ecosistema da economía social galega, por que non nos contas que é Nosa Enerxía? Pois Nosa Enerxía é unha cooperativa de consumo que o noso traballo é a comercialización de enerxía 100% renovable, certificada, e o que facemos é mercar enerxía no mercado eléctrico e despois venderlla aos nosos socias consumidoras con un certificado de enerxía renovable. Que significa exactamente que Nosa Enerxía sexa unha cooperativa? Por que apostar por ese modelo e non por outros? Porque creemos na economía social e creemos que as consumidoras teñen o poder de modificar o comercio e no mercado no que estamos nós, que é o mercado eléctrico. As consumidoras teñen moito poder para facer ese cambio no modelo de mercado. Cando nos constituímos como comercializadora no mercado eléctrico, tarifas eléctricas con enerxía 100% renovable apenas existían. Eran testimoniais algunha tarifa eléctrica con 100% de enerxía 100% renovable e non eran moi competitivas en precio. A nivel estatal? A nivel, sí, porque o mercado eléctrico é a nivel peninsular español e illas. Entonces, as tarifas que había eran testimoniais e cando empezamos Nosa Enerxía e as outras cooperativas, Son Enerxía, Goiener, La Corriente, Solabria e demais, empezamos a ofrecer eso e a xente, as consumidoras, se foron cambiando das comercializadoras tradicionais que non ofrecían tarifas de orixe 100% renovable, se foron cambiando para nós, entonces puxeron esas pilas e eles ofreceron esas tarifas. Esa é unha demostración de que os consumidores poden cambiar o sistema de mercado e que antes non había ese servicio, nin esa tarifa, cando se foron cambiando para a economía social, as outras tiveron que poñer esas pilas para non perder clientes. Ese é basicamente o punto máis diferenciador que tedes vos con respecto ao que é o mercado eléctrico xeralista, por chamarlo de alguna forma. Vos ofrecedes ese tipo de enerxía 100% certificada e ademais na vosa base está que son as persoas, as consumidoras, as que realmente teñen o poder. Sí, teñen o poder e o noso obxectivo é defendelas. Nos constituímonos como cooperativa porque queríamos e creemos que as socias e as consumidoras teñen que ter poder de decisión na empresa, na comercializadora na que están. Entonces, se quixéramos facer as cousas pola nosa conta sen ter en conta aos nosos consumidores, faríamos un SL, un SA, como a maioría das que hai, pero como queríamos que as consumidoras tivesen ese poder e tamén a transparencia, poder acceder ás decisións do Consello Rector, ás decisións que se toman na Asamblea e demais, pois creamos unha cooperativa para que tivesen ese poder de decisión. E háblase, a xestión democrática, o dar a voz ao pobo. Como participan activamente realmente as persoas socias na xestión, nas decisións da cooperativa da Nosa Enerxía?
A ver, desgraciadamente a cultura cooperativista galega non é como a catalana, a vasca e demais, na que a xente está máis involucrada na xestión das cooperativas. Goiener ten, por exemplo, miles de socias voluntarias que fan traballos para a cooperativa, de difusión, charlas e demais. En Galicia ainda somos moi poucos. Dentro das nosas socias hai poucas socias, desafortunadamente, comparado cos 1000 e pico socios que somos e contratos que temos, hai poucas socias que se prestan voluntarias a facer traballos de difusión da cooperativa e demais, pero todas teñen o poder de ir ás asambleas e aí dar a súa opinión, facer propostas, achegas, para que o Consello Reitor despois as execute. En plan, hai grupos de comunicación e agora imos a facer un grupo de xeración para que as socias podan decidir que cooperativa, que entidade de xeración se quere xerar cos recursos que temos agora nos Enerxía despois de 10 anos de traballo e de momento é o que temos en Galicia. Bueno, xa temos bastante. Temos bastante, pero quedamos moito traballo para facer. Sí, pico e pala todos os días, non? Falas como de reinvestir os excedentes en proxectos que avancen máis alá do que neste momento é nosa Enerxía. Como se traduce iso na práctica real? Como reinvertimos? Sí. Reinvertimos os cartos que fomos acumulando durante estes 10 anos, que foron bastante complicados, que hai nosa guerra de Ucrania polo medio que nos fastidiou bastante e tal, pero todos esos cartos que fomos acumulando na cooperativa, agora queremos reinvertilos nas socias, facendo comunidades enerxéticas locais, facendo proxectos de xeración propios ou conxuntos con outras entidades, para ser aínda máis autosuficientes, para que esa enerxía que podamos xerar nós, a merquemos nós e a consumamos nós, sin ter que ir ao mercado eléctrico e depender do mercado e as condicións. Falas de autosuficiencia, de autoconsumo, e desde a vosa experiencia, a economía social e modelos como o voso poden contribuir a democratizar o acceso á enerxía e combater cuestións como a pobreza enerxética? Podría, sí. Nós temos ahora non recordo a cifra exacta, pero temos bastantes autoconsumidores e algún colectivo e como decíamos antes, apoiamos e defendemos as consumidoras, estamos traballando e reclamando que se executen, se activen eses autoconsumos que as distribuidoras non lle interesan, e todo que sea vai a beneficiar ao consumidor. Se eres autoconsumidor, tes un autoconsumo de enerxía renovable, eres menos dependiente do que pase no sistema enerxético. No mercado eléctrico, ti xeneras a túa enerxía, consumes a túa enerxía, hai menos pérdidas no sistema de ter que consumir enerxía que se produce a miles de kilómetros de onde ti estás. Entonces, todo que sea auto vai a ser beneficio do consumidor e nos promovemos e axudamos a que todas as nosas consumidoras sean o máis autosuficientes posibles. Entendo que é un reto enorme. Enorme, porque hai moitos atrancos, tamén ser autosuficiente implica inversión que suele ser elevada, agora xa non custa tanto facer unha instalación de autoconsumo, fai uns anos rondaba en torno a 1000 euros kilovatio de enerxía fotovoltaica que instalaras na casa sin baterías, agora está a ese mismo precio con baterías, porque os precios dos paneles se reduciron, os precios das baterías se reduciron, entonces agora estás abaratando máis. Esa é unha das condicións, das ventaxas que ten. Cantas máis xente demande un produto, máis se vai producir, máis se vai abaratar, máis xente pode acceder a él, etc. Entonces, agora estamos nun momento bo, pero claro, tes que ter eses cartos ou ter opcións a que che conceda unha subvención para facer esa instalación de autoconsumo e ser autosuficiente. Esta transición cara a un modelo enerxético máis sostible, vos o avalades con a oferta dunha electricidade
100% renovable e certificada. Que garantías teñen as persoas consumidoras que están na nosa enerxía sobre a orixe da enerxía? Como certificado e como é ese proceso de certificación? Pois o proceso de certificación da enerxía no mercado eléctrico non é complexo, pero si é curioso, porque de todas as comercializadoras que imos ao mercado eléctrico, mercamos enerxía. Non podemos especificar de que fontes a queremos, pero nós temos que facer ofertas de compra, canta enerxía queremos. E despois os produtores fan ofertas de venta, e non din de que fonte de enerxía procede esa enerxía que venden. Entonces, como non hai esa opción de escoller, eu quero comprar esta cantidad de enerxía, pero destas fontes de enerxía, só podes comprar a cantidad de enerxía, despois tes que ir a outro mercado, que se chama de garantías de orixen, donde tes que mercar uns certificados a productores de enerxía renovable, nas que certifiquen que ti a mesma cantidade de enerxía que mercaches no mercado eléctrico, que non podes especificar a orixe, ese produtor volcou esa mesma cantidad de enerxía á rede. Xa. Entón, é un proceso moi complexo. Non moi complexo, pero é curioso, porque ti non podes garantir que os electróns que consumes na túa casa veñen de fontes de enerxía renovable, porque no sistema non se prima eso. O que se fai é volcar todos os que poden xerar enerxía, volcan á rede e mistúrase. Se se mira na web de Red Eléctrica, que é o operador do sistema, pódese ver que cantidad de enerxía se volca á rede cada hora de cada día. E pódese ver que nas horas que hai luz, e sobre todo nas centrais do día, a maior parte da enerxía que está na rede é de orixen solar. Entón, se ti queres máis ou menos consumir enerxía de orixe renovable, terías que consumila nesa franxa horaria. Pero nós, como comercializadora, nós e todas as outras comercializadoras do mercado non poden garantir que a túa enerxía que estás consumindo a cada hora sea renovable. Para iso, hai outro mercado na que certifica que se nós compramos 5 gigavatios de enerxía ao mercado, alguén que xenera enerxía renovable tivo que volcar 5 gigavatios de enerxía ao mercado. Nós con iso, a CNMC con iso, dá unhas garantías de que a enerxía que vendimos nós é de origen renovable. Bueno, contado así, moi por riba, entendo que cando algunha persoa quere chega a nosa enerxía e contades este proceso, haberá xente que sí que entenda a primeira, pero haberá xente que se quede sorprendida porque nos damos un botón, aparece a luz, pero non sabemos todo o que hai detrás. Sí, eu sempre poño o exemplo de un depósito de auga, vale? Como se fora a Red Eléctrica un depósito enorme de auga e que as fontes que enchen ese depósito de auga son os tipos de enerxías que se xeneran e cada unha volca dunha cor diferente, a de carbón negra, a eólica azul, por exemplo, e a solar amarela, vale? E todos volcan esa cantidad de enerxía aí, a ese gran depósito, mistúrase, sale un color chocolate, ponlle, e dai sale a todos os fogares, e ti vas consumir esa enerxía misturada de toda. Vale, que pasa? Se a xente quere, os consumidores queren enerxía 100% renovable e queren que se produza esa enerxía renovable, nós, como temos que ir ao mercado de garantías e alguén ten que volcar esa enerxía á rede, entonces ese color chocolate vai acabar sendo máis color renovable que non do outro, porque hai máis consumidores que demandan iso. Galicia ten unha gran potencialidade para renovables. Crees que aquí no noso territorio estamos avanzando cara a un modelo máis sostible e participativo? Quero dicir, vos empezachedes fai 10 anos, supoño que os comenzos foron duros e complexos, sobre todo por explicalo, non? Pero agora, bueno, xa levades moito percorrido. Tamén houve un cambio de percepción social con respecto a enerxía, renovables, crise climática, etc. Estamos nun momento, por decir de alguna forma, e simplificándolo, dulce para intentar achegar a xente a este modelo ou sigue sendo excesivamente complexo? A ver, o compromiso da xente con respecto ás enerxías renovables
aumentou, pero non moito. A xente xa estaba comprometida cas enerxías renovables. A xente quería ser autosuficiente, quería que a enerxía que consumiran foran de orixe renovable. O problema é que as decisións políticas non acompañaron hasta agora. Hasta que veu a guerra de Ucrania, a Unión Europea non se puxo as pilas para ser autosuficiente. Non había necesario. Sempre lle daban a patada a pedra para diante e xa se tratará noutro momento. Aí, nese punto, ca guerra de Ucrania, cambiaron as tornas, viron que era necesario e urxente poñerse as pilas e ser autosuficiente e fomentaron a instalación de autoconsumo todo o que se pode. E agora estáse neso. O sea, estamos nun momento dulce, pois porque as decisións políticas así o decidiron, pero a xente xa tiña ese compromiso de fai anos. Entón, sí que houve un cambio, o sea, un cambio de percepción, pero que veu dende o exterior, o sea, a conxuntura política propiciou que fora moito máis sinxelo, que fora unha aposta decidida que vende de Europa e emana cara abaixo, chega ata nós. Pero se había esa percepción, o sea, ese interese previo por parte das familias, das persoas consumidoras de ser autosuficiente, e sabemos que apostar por esa enerxía a autosuficiencia non depende dos vaivens do mercado, etc. Pero así sigue sendo complexo, non? Por exemplo, a factura da luz sigue sendo unha desas cousas que a xente mira para ela e sigue sen entender. Como vos achegades vos a novas persoas consumidoras, non xente que va aí cara a vos, senón como saides vos ao exterior para explicalo? Pois nos imos cada descoberta, en plan, nos facemos isto, explicamos a factura das socias, facemos charlas explicativas e demais, e decimoslle a xente, pois, se ti queres facer ese cambio e o queres facer realidade, pois tens que ir a comercializadoras que che dan esa opción. E non só comercializadoras que che dan a opción de enerxía renovable, que agora hai máis das que había antes, sino comercializadoras que defenden os consumidores. Desas non hai tantas. Non hai comercializadoras que lle ofrezan aos consumidores defendelos ante as distribuidoras, ante as consellerías e a CNBC incluso. Entonces, nos decimos a xente, se ti queres facer isto, se ti realmente valoras ser autosuficiente, as enerxías renovables e demais, as opcións que hai redúcense bastante, porque tarifas de orixe 100% renovable hainas, pero comercializadoras que che defendan non as hai tanto. Entonces, a xente que ven, ou nós, cando imos a facer charlas, explicamos as cousas con total transparencia, explicamos como funciona o sistema enerxético, onde se xenera enerxía, quen a distribuye e onde se consume, as pérdidas que hai, etc. Explicamos todo o sistema e, se teñen dúbidas, respondemos ali no momento sin ningún problema. En ese sentido, vos facedes ese acompañamento a persoas e comunidades que queren apostar polo autoconsumo ou comunidades enerxéticas. Creo que a figura da comunidade enerxética incluso máis descoñecida pode ser que do autoconsumo. Neste momento, que proxectos de comunidades enerxéticas tedes? Pois está de Tameiga, que é unha comunidade enerxética algo complexa, porque está promovida por unha comunidade enerxética, como unha comunidade de montes, perdón, e a normativa europea transposta española non contempla que as comunidades de montes poidan ser unha comunidade enerxética. Entón, tenían que constituirse, segundo a normativa, tenían que ser unha asociación, cooperativa e demais, comunidade de montes non. Despois está tamén a outra comunidade de montes de Couso, que en Gondomar. Temos comunidades enerxéticas ahora dun concello de Toledo, quero recordar, que quero montar a súa, e algún outro que ahora mesmo non recordo. O sea, hai pequenas illas de resistencia. Sí, con nós. Despois hai moitas comunidades enerxéticas que están promovidas por administracións públicas, por exemplo, a Deputación de Ourense estáse adicando moito a promocionar e crear comunidades enerxéticas, pero non son alá moi transparentes, non son moi estilo, non son, como digo eu,
iniciadas desde a base, senón a administración chega ali e explícalle e montamosche unha. A xente así non suele ser moi participativa. As comunidades enerxéticas que realmente funcionan son as que parten dunha base social que se xunta, como pasou na comunidade enerxética de Buchabade, en Ponte Caldelas, quero recordar, que partiron da base social e crearon a súa comunidade enerxética, e aí, cando a xente ve que ela mesma pode contribuir ou influir nesa comunidade enerxética, entonces implícase. Si ti entras xa como un consumidor sinxelo nunha comunidade enerxética xa constituída na que non tes moita opción de participar, entonces a xente dixe, bueno, pues como non sei se isto realmente é así e tal, ou como facer as miñas achegas, pois a xente non se participa. Un dos problemas que ten a Deputación de Ourense a hora de promocionar comunidades enerxéticas é que a xente non se implica, porque non as crean da base, creanas desde arriba. Entón, falta tamén esa como conexión emocional de necesidade, non? De parto dende aquí porque eu creo nesto e o vexo necesario, pero se mo traen dende arriba, pois non me interesa tanto. Claro, non suele participar por iso, porque non teñen esa noción de transparencia e demais que si terían se fomentasen eles. A Diputación de Ourense fai un bo traballo intentando que a xente se involucre, por exemplo, pero a xente así non lle interesa. Nese sentido, cada vez hai máis concellos e máis administracións, como comentabas en Ourense, que colaboran con estas novas modalidades de repartir a enerxía. Entendemos que o apoio institucional é vital, é moi importante para que estes proxectos se cheguen a cabo. Vos, cando vos iniciachedes ao longo de todos estes 10 anos, cales foron os maiores atascos ou atrancos que atopachedes polo camino a nivel administrativo? O primeiro atranco que atopamos a nivel administrativo foi que a Xunta non nos admitiu como entidade sin ánimo de lucro. Eso foi o primeiro, xa, en plan, pero por qué? En plan, vamos a reinvertir todos os nosos beneficios na cooperativa, non nos imos a repartir entre as socias, porque non podemos ser sin ánimo de lucro. Noutras comunidades do Estado español si hai cooperativas comercializadoras de enerxía que son consideradas sin ánimo de lucro, aquí non nos permitiron. Eso foi o primeiro, seguimos sin selo, porque non nos permiten, non estamos no listado de entidades sin ánimo de lucro, o sea, comercializadoras non, según a Xunta, non podemos ser sin ánimo de lucro porque temos lucro, bien, temos lucro, igual que teñen lucro outras entidades, pero a diferencia é que o noso lucro non nos repartimos, vai reintegrado, o sea, reinvírtese todo na cooperativa, e iso é sin ánimo de lucro, pero non lo admitiron. Eso foi o primeiro. Despois tivemos atrancos non na Constitución, non no traballo. Tivemos, os maiores atrancos que tivemos foron co sistema eléctrico, cas distribuidoras principalmente, que poñen trabas para a hora de facer cambios, sea cambio de comercialización, sean cambios nos contratos, sean activacións de autoconsumos. Temos aí un autoconsumo colectivo que levamos máis de 2 anos reclamando en industria esa activación. A distribuidora admitiu que o atraso é culpa dela, págalle unha indemnización en cada factura, pero non activa. Entonces, estamos igual. Estamos igual. Sí, entonces, un dos maiores atrancos están nas distribuidoras. E a veces non vos sentides un pouco como David contra Goliat? Sí, pero David ten que medrar. O sea, David tense que facer máis grande para chegar a ser, ter máis capacidade de loita contra o Goliat, que Goliat é enorme, pero cantas máis consumidoras se vayan ao lado de David, pois acabaremos, polo menos, chegando a non gañalo, pero intentar chegar a un tú a tú, en plan, oye, somos iguais, non tes por que pisarme. En este momento, cal ti que pasaches, como me comentabas antes de empezar este encontro, que ti pasaches por casi todos os órganos de xestión da cooperativa, entón tes unha visión moi ampla dela e levas nela dende o inicio. Cal que crees que neste momento o maior reto que tedes? Na cooperativa? Sí. Temos moitos. Un dos retos
Importante é a capacidade de medrar. O sea, necesitamos medrar porque as cambios de regulación no mercado están lo poñendo cada vez máis difícil as comercializadoras pequenas, entonces necesitamos ter músculo para poder seguir participando no mercado eléctrico, pero tampouco temos moitas posibilidades de medrar como deberíamos, e por eso estamos chegando a acordos con outras cooperativas do Estado español para, entre varias, poder ter ese músculo que nos permita a todas seguir no mercado eléctrico. O sea, está xerando unha rede interregional de cooperativas cooperando para que poder seguir facendo o de Davis contra Goliat. Exacto, sí, porque eso, as últimas regulacións no mercado eléctrico están lo poñendo difícil, entonces temos que buscar opcións. O sea, si queremos sobrevivir, temos que chegar a acordo. E dentro da economía social, dentro das cooperativas, é máis fácil chegar a acordos que se formos as SLs. As SLs o que buscas é beneficio económico, en plan, non me vou asociar contigo se non vou ter un beneficio económico eu, e nas cooperativas podemos entender que podemos ter un beneficio conxunto e non individual, e aí é nos máis doado, dentro da economía social é máis doado chegar a acordos. Isto de intercooperar con outras cooperativas, de facer rede coas cooperativas en Galicia, ou mellor chegar a acordos para facer de comercializadora. Vos, a hora de nacer, cando a nosa enerxía empezou como idea nas vosas cabezas, supoño que o máis probable é que tiverades un espello onde mirarvos. Sí, claro. Alguén a que dicir, estos están facendo seguramente noutra zona do territorio, que me imagino cal será, pero quen foi esa inspiración para que nosa enerxía xurdira? Que cooperativa foi? Especificamente, se hai, pero o mellor foi un territorio en particular. A ver, a idea veu con unha amiga miña, o sea, inicial. A ver, que en Galicia non quero botarme flores, pero aquí en Galicia había moita xente que quería que houvese esa opción, pero unha amiga miña que estaba tamén creando unha cooperativa como a nosa no País Vasco, dixen, mira, nós estamos facendo isto, por que non facedes isto en Galicia? Dixen, bueno, vamos a ver si conseguimos que haxa xente interesada en facelo, e eles ofreceronos todo o acompañamento necesario para empezar, e seguimos colaborando con eles a día de hoxe. O sea, deronos todas as facilidades, todo o que necesitamos nos lo facilitaron, e a día de hoxe seguimos estando con eles. Sí, vos fueron levando da man. Sí, nos mira, e isto, por exemplo, problemas que tiñamos nos do día a día, sálenos este problema de facturación, esta distribuidora nos pon estas trabas, non sei que, como podemos seguir, e eles nos iban dicindo, pois poder facer isto, poder facer o outro, así e tal, e fomos, gracias a eles, eles foron que nos ensinaron, nós non sabíamos nada de como funcionaba o sistema eléctrico, nin como se había que facer como comercializadora, nin todos os trámites que había que facer, ensinaronoslo eles. Aquí nadie sabía, e ninguén che ensina a facer iso en ningún lado. O sea, si queres, hai cursos de formación para entender o mercado eléctrico, pero non son moi accesibles, e explícanche o mínimo, tampouco se pasan de dar información. Unha cousa descubrimos fai exactamente máis ou menos un ano do mercado eléctrico era o complexo que é, e que realmente había moi poucas persoas que o puderan explicar dunha forma accesible para a inmensa maioría da cidadanía. Porque é un negocio, e se lle explicas como funciona o teu negocio a outro, vai ser unha competencia para ti. Entón, se non tes competencia, podes facer o que che dá a gana. Se tes competencia, xa non. Entón, no mercado eléctrico hai poucas persoas e empresas que si queiran que eso sea transparente. En plan, explícoche o mínimo e tal, e pagas por eso, pero non máis diso. Porque se te explico máis, xa sabes facer o mismo que sei facer eu. Se sabes facer o mismo que sei eu, eres unha competencia para min. E neso, no mercado eléctrico, é fastidiado. É moi fastidiado. E mentras os consumidores seguimos sen luz sobre o que é realmente o mercado. Sin ter moi claro como funciona o sistema eléctrico, pero bueno, nos o que non sabemos transmitimos a todas as nosas consumidoras e as potencias consumidoras que poidan ser de nosa enerxía, explicámoslo, pues isto funciona así. Cada un decide. Que decir. E ti
Eu entendo que pode ser moi complexo, pero como se lle pode, en unha frase, dicirlle a unha persoa, ben, aposta por isto? Nunha frase, Un eslogan, dá un titular, que dicen algo. para que se veñan para a nosa enerxía. Pois podría ser ti eres a copropietaria da empresa que che cobra a luz. O sea, que eres copropietaria da empresa de enerxía 100% renovable. Sendo Galicia un territorio históricamente moi cooperativo, porque existe moita base cooperativa, especialmente no mundo agrario, sigue sendo complexo explicarlle a xente xa non só o modelo enerxético, sino o modelo cooperativo. Sí, como comentaba antes, a cultura cooperativista en Galicia non ten nada que ver ca de outros territorios, Cataluña, País Vasco e demais, que sí teñen unha cultura cooperativista moi forte, moi arraigada no seu territorio. Aquí, principalmente, as cooperativas eran agrarias, e eran agrarias porque cultivar o campo é complicado, e sobre todo duro. Entonces, si xa nas aldeas antes se facía, xuntabas os veciños para facer as labores de labranza, a malla, que para facer iso, para xuntarse todos, facían unha festa, para en plan, vesme axudar, pero vamos a disfrutar ao mesmo tempo e demais. E iso tiñámoslo aquí, nese mundo. Fora dai, somos moi desconfiados os galegos uns dos outros e sempre hai en plan, bueno, se ti estás aí, algo estás gañando. Está esa desconfianza. Entonces, entrar na nosa enerxía, a algunha xente lle pode resultar desconfiado, pero unha vez que entran, dificilmente as socias se marchan, sobre todo as consumidoras, porque cando ven que teñen un problema e nós nos implicamos a resolver ese problema e yo conseguimos resolver, ou dicimos, mira, chegamos hasta aquí pa diante xa non podemos facer máis nada nós, que delle ir a tema xudicial ou que fose, a xente se quedase, porque iso non lle ofrecen, non lle dan a ninguna outra comercializadora. Nos estamos asumindo responsabilidades que non son nosas, para defender os consumidores. E asumímolas porque eses consumidores son copropietarios da cooperativa e teñen o mismo dereito que teño eu, que tamén son socio cooperativista e consumidor. Entonces, non lle pode dicir a outro socio igual a min, búscate la vida, podendo ofrecerlle ese servicio que nos lle podemos dar. O sea, a defensa do consumidor de nosa enerxía é un dos obxectivos da cooperativa. Entonces, é difícil que a xente inicialmente se veña, porque esa cultura cooperativista tan arraigada na cultura galega non a temos fora do agrario, incluso no agrario hai os seus problemas, pero unha vez que veñen e veñen por outros motivos, por precio, porque ofrecemos enerxía renovable, porque temos a sede en Galicia, ou porque chamas por teléfono e colleche unha persoa e non unha máquina, cada un ten os seus motivos para cambiarse. Unha vez que se cambian e ven como funciona a nosa enerxía e como os defendemos, non marchan. Bueno, o bo trato ao cliente é unha parte fundamental dun bo servizo. Sí, pero ti podes tratar ben a un cliente sendo amable e demais e non defendelo. Eso é certo. Entonces ti podes dicir, pois mira, sí, tenes razón, non sei que, tal, pero nos hasta aquí. Plan, si queres, tes este problema e é problema da distribuidora, non da comercializadora, tens que pelexar ti ca distribuidora. E se a distribuidora non te soluciona, tens que pelexar ti ca administración. Eso non é defender o consumidor para nós defender o consumidor é, tes este problema, ou detectamos este problema, vamos a axudarche, e axudamos, e poñemos nosa reclamación á distribuidora. A distribuidora non resolve o problema, poñemosche nosa reclamación á industria, tens que cedernos, porque así a industria non lo pide, que non seamos o teu representante ante eles, e nós facemos todos os trámites, facemos as reclamacións, presentamos a documentación para intentar resolver o tema. Eso non che fai outra comercializadora. Non, eu supoño que para as persoas que chegan novas e pasan por eso debe ser todo un shock, pero facedes, o sea, realmente facedes isto por min, por nós, por os consumidores? Bueno, shock máis ben sorpresa. En plan, decir, pois perfecto, pois se mo facedes vos, genial, entón damos todo o que necesitades. En plan, meterse en papeleos e en temas administrativos a xente non suele ter tempo nin coñecementos
e menos no mundo eléctrico, en plan, como lle reclamo a este sexto? Pois, se hai alguén que cho fai, e é a túa comercializadora da que eres copropietario, pois, perfecto. Pues nada, Ángel, moitas grazas por prestarte a vir a este espazo de conversa, por arrosar un pouco de luz sobre o sistema eléctrico, coas complexidades que ten, e sobre todo por facer unha aposta tan decidida desde os inicios, estar aí e crear unha cooperativa como Nosa Enerxía tan necesaria, incluso para os que non sabíamos que era tan necesaria. De verdade, moitas grazas, esperamos que sigamos aquí dentro de 10 anos máis. Esperemos, moitas grazas a vos por convidarnos. Sí. E a todos vos, dicirvos que hoxe tivemos a sorte de comprobar que a transición enerxética non só é unha cuestión tecnolóxica, senón tamén social, democrática e comunitaria, que hai iniciativas como Nosa Enerxía que demostran que existen alternativas capaces de combinar sustentabilidade ambiental, participación cidadá e impacto positivo no territorio. E ata aquí este novo episodio de Ecosocial Talks. Agardamos que esta conversa servise para coñecer mellor o papel da economía social na construcción dun modelo enerxético máis xusto, sostible e, como dicíamos antes, centrado nas persoas. Se vos gustou este contido, podedes seguir os episodios na canle do Laboratorio Universitario de Innovación e Economía Social de Galicia, onde podedes descubrir proxectos transformadores que están a impulsar o cambio social e o cambio económico en Galicia. Moitas grazas.